poidan facer as súas achegas. Un traballo sobre os caneiros do Miño en Guntín gañou 12º certame de investigación Condado de Pallares. Trátase da investigación levada a cabo por Yolanda Vázquez, natural da parroquia de Francos, no termo municipal de Guntín, e mestra de educación primaria no Colexio Virxe do Carme de Sober. O premio, dotado con 3.000 euros en metálico, e a publicación do traballo será entregado no transcurso dun acto que se celebrará este venres día 30 no edificio cultural de Guntín. O certame de investigación Condado de Pallares está promovido pola Asociación de Amigos do Mosteiro de Ferreira de Pallares, en colaboración coa Secretaría Xeral de Cultura, coa Dirección Xeral de Políticas Culturais, coa Deputación de Lugo, cos concellos de Chantada, Guntín e Taboada e con a banca. Ten como obxectivo fomentar o estudo de calquera aspecto relacionado coa cultura, historia, tradicións, etc. dos 5 concellos do antigo Condado de Pallares, do que formaban parte os 3 citados, ademais de Portomarín e Carballedo. O xurado destacou a orixinalidade do tema, o seu carácter didáctico e a importancia da posta en valor dun aspecto do noso patrimonio cultural aínda pouco estudado e coñecido. Na zona occidental estaba o Condado de Riense, que